Suspenden unha vez máis o xuízo contra 7 persoas acusadas de traficar con drogas a grande escala nunha operación de hai 2 anos. Os 3 únicos detidos que aínda están en prisión saen en liberdade provisional, alegando arraigamento familiar. Un hijo de 10 años, tengo mi familia aquí de toda la vida, toda mi familia reside aquí. No tengo intención ninguna de irme a ningún sitio ni de evadir la justicia. Un por un foron defendendo a súa saída do cárcere a liberdade condicional á espera de que se celebre o xuízo. Dos 7 acusados, o 3 seguen entre reixas e, como xa fixeran os seus abogados, os 3 usaron o arraigamento familiar para convencer o tribunal. De pouco valeu a posición do fiscal despois de 2 anos en prisión provisional. Son 2 anos, máis ou menos, aínda que, espero que non, pero aínda que tivera unha pena de 8 anos de prisión, el xa cumpliu a cuarta parte. Polo tanto, tería beneficios penitenciarios agora. En outubro cúmprense 2 anos daquela operación en que detiveron estas 7 persoas en puntos distintos por traficar con droga a grande escala. En total, 141 kilos de cannabis, cetamina e éxtase en un camión que saíra do Porto da Coruña, 5 kilos de cocaína nun coche enteo e cantidades máis pequenas no domicilio doutros supostos implicados. A droga superaría 1,5 millón de euros. Fernando recoñeceu a súa participación. Penso que colaborou desde o primeiro momento. O meu cliente trátase unha persoa que se lleve, según os informes policiais, en distintas reunións con algúns dos que tamén están, neste caso, acusados xunta con el, pero que non ten ningún tipo de vinculación. Recoñecen os feitos, pero negan formar parte dunha mesma organización. A ver, non se trata dunha estructura criminal, dun grupo organizado, dunha organización criminal á sazón, senón que se trata de persoas que confluyen nun momento determinado nunha actividade delictiva, pero que entendo que cada un ten o seu rol. Atendendo a ese rol, enfrontanse apenas de entre 4 anos e medio e 18 anos de cárcere. O xuízo quedou aprazado para o ano que ven, sen data fixa, á espera de cadrar axendas.